Os últimos estudios científicos coinciden en salientar a evolución positiva e o bon estado que representa a maioría das especies comerciais de augas profundas. Como consecuencia de eficacia e das medidas aportadas nos últimos anos pola flota de arrastre, entre outras, composta por uns profesionais comprometidos cunha xestión sostible. Ninguén debe esquecer que a flota de arrastre de profundidade é a primeira interesada en preservar o futuro de todas estas especies pesqueiras, en preservar o futuro e a sostenibilidade dos ecosistemas nos que esta flota desenvolve a súa actividade. E, de feito, os propios científicos destacan os esforzos da flota e das administracións galega e española que colaboraron no cartografiado daqueles fondos dos caladoiros pensando en identificar a naturaleza de cada espacio destas zonas. O que non ten sentido é que co falso argumento de protección ecolóxica dos fondos mariños, a Unión Europea propoña prohibicións xenéricas inxustificadas. Esta Cámara, a iniciativa do Grupo Popular e co apoio de todas as forzas políticas e a propia Xunta de Galicia, que impulsou, neste caso, da Consellería do Mar, xa ten pronunciado e actuado a favor desta flota, freando a pretensión de determinados grupos políticos comunitarios e da propia Comisión que pretendía prohibir o uso das redes de malle e arrastre de profundidade. Superando este escollo que superamos no seu momento, agora hai un novo intento restritivo. A Comisión Europea busca a prohibición en xenérico do arrastre en augas que superan os 800 metros. E en distintos informes non se disimula a pretensión de ampliar estas restriccións a outros espacios de menor fondeza. Queren prohibir a actividade pesqueira da flota comunitaria nos mesmos espacios, onde, curiosamente, se podería seguir usando estas redes, barcos con bandeiras de distintos países extracomunitarios, e isto xeraría unha situación de competencia desleal, deixando sin efecto as medidas. As estimacións feitas pola Xunta de Galicia apuntan a que teríamos máis de 300 barcos afectados, mesmo de artes menores, e poderían estar en xogo 165 millóns de euros, ou que é o mesmo, máis do 35% dos ingresos da nosa pesca fresca. O Goberno galego, co apoio inequívoco deste Parlamento, ten que manifestar a súa vontade firme de rexeitamento desta pretensión errada da Unión Europea. Temos que ser capaces de superar calquera tentación de partidismo e sumar as nosas forzas en favor da nosa flota. E xuntos, por suposto, defender unha modificación da normativa comunitaria sobre a xestión de pesquerías en augas profundas. Un novo modelo normativo que teña en conta dun xeito equilibrado os efectos ambientais, sociais e económicos. Defender unha normativa, en definitiva, que sexa compatible co mantemento da capacidade da flota, co manter toda esta actividade económica e dos empregos a ela asociados. E temos que demostrar que estamos a carón dos profesionais enrolados nos 164 rasteiros que faenan en augas internacionais de Gransol e do litoral cantábrico, e tamén algúns do caladoiro nacional. Demostrar que estamos a carón dos 140 buques que faenan con artes de malle
na costa litoral cantábrica, 100 deles da flota de artes menores, e 10 máis que faenan baixo outras bandeiras comunitarias, pero que son de capital galego. Uns dirán que o Ministerio non estivo á altura por non votar en contra da tramitación desta norma. O Grupo Popular de Galicia non ten ningún problema en forzar un cambio de criterio e rexeitar esta posición errada do Ministerio. Nós non temos ningún problema. Outros tamén podemos dicir que os que impulsan esta norma son socios dos grupos políticos da oposición en Galicia. Tamén o podemos dicir no Parlamento Europeo. Pero é certo que os profesionais non buscan liortas partidistas. Os profesionais do sector non buscan nin culpables nin buscan nada. O único que buscan os profesionais son solucións. E por eso estamos e pedimos estar á altura do que a nosa flota e os nosos profesionais merece, e por eso traemos un acordo responsable que quixéramos sacar por unanimidade que di, primeiro, reiterar a necesidade de modificar a normativa comunitaria vixente sobre a xestión de pesquerías en augas profundas de tal xeito que aposte por unha xestión sustentable nos eidos económicos, ambiental e social que sexa compatible co mantemento da capacidade da flota, da súa actividade económica e dos seus empregos. Segundo, rexeitar a intención de impoñer unha prohibición xenérica para a actividade da flota de arrastre en augas superiores aos 800 metros, sustituíndoa por un modelo que se adapte á realidade e vulnerabilidade dos espacios obxecto de aproveitamento pesqueiro, tendo en conta, ademais, que sería absurdo prohibir o arrastre nuns caladoiros nos que operan tamén flotas extracomunitarias que si fan uso destes artes e, polo tanto, que provocaría un agravio comparativo frente á flota europea. E terceiro, afianzar en colaboración con outros Estados os traballos de cartografiado dos fondos marinos en todo o Atlántico, identificando aqueles espacios máis vulnerables a partir dos cales se acordaron medidas de prohibición no seo das organizacións regionais de pesca. Eu só lles pido, señorías, que eu xa reconocín, e non teño ningún problema, e nós non temos ningún problema en posicionarnos en Galicia, por eso, ben ao que dicía antes o señor Val, as demandas, de momento, marcámolas desde Galicia. E tamén neste caso aquí queremos seguir marcando desde Galicia. E queremos seguir marcando tanto desde Galicia que discrepamos ca postura, neste caso, do Goberno Central. E eu non teño ningún problema en reconocer eso, xo reconocí. O único que lles pido a vostedes é que teñan a altura e que voten favorablemente esta iniciativa para que poida haber unanimidade no Parlamento de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balseiro. Para a defensa da súa emenda ten a palabra o señor Roda. Bo día a todas e a todos. Bo día, señora presidenta. Señor Balseiro, xa no ano 2013 dábamolle... Presidenta, bueno, a verdade é que vostedes cada día entendos menos, porque se nos posicionamos con Madrid, porque facemos seguidismo. Se nos posicionamos en contra, porque non lles botamos a culpa, non sei cal é o término medio entre unha cousa e outra. Ao mellor vostedes o teñen, eu descoñezo. Nosotros non temos ningún problema cando Madrid fai ben as cousas en posicionarnos con Madrid. E cando Madrid fai malas cousas en posicionarnos en contra. Saben por qué? Porque nós defendemos os intereses de Galicia. Defendemos os intereses da flota pesqueira de Galicia e defendemos os intereses dos mariñeiros de Galicia. E iso está por encima da posición do Goberno de Madrid e do Goberno e da Comisión Europea e de todo. O partido mayoritario de Galicia defende por encima de todo os intereses de Galicia. E iso é o que está a facer o Partido Popular aquí. Fixo no ano 2013, liderámolo no ano 2013 e volvémolo a liderar no ano 2016. Vostedes xa sei que non. Vostedes, cando tiñan gobernos en Madrid, o que facían era seguidismo do que facía o Partido Socialista de Madrid, incluso o Bloque.
no seu momento. Así nos foi. Así nos foi. Hoxe seguimos pagando todavía as consecuencias desas decisións tan mal tomadas en Galicia, no seu momento por un goberno bipartito, e durante anos en Madrid polo Partido Socialista gobernando. Nós non vamos a estar aí. Nós vamos a estar na defensa da flota galega e vamos liderar desde Galicia o que faiga falta. E se fai falta poñerse en contra, como neste caso, da decisión que tomou o goberno de Madrid, desde logo o Partido Popular en Galicia se vai a poñer, porque por encima do partidismo está a flota galega, están os mariñeiros galegos, están os miles de familias que viven deste sector e que viven desta pesca. E aí é onde nos van a encontrar a nosotros. Vostedes, se non queren apoiar, non apoyen. Se non queren apoiar, non apoyen. Xo fan constantemente neste Parlamento. Eso sí, non se preocupen, que na semana que ven a flota vai saber se apoian vostedes ou non. Deso vámonos encargar nosotros de dicilo. Deso vámonos encargar nós de dicilo. Si vostedes o apoian ou non apoian. Porque é bon que a flota sepa quen está a carón, porque vostedes teñen un discurso que é un discurso fora do Parlamento e outro discurso no Parlamento. Vostedes puderon liderar isto. Puderon liderar esta iniciativa, porque vostedes son oposición. Escoita, hombre, porque eu a vostede non interrumpín cando falou vostede. Cando falou vostede non interrumpimos, e podíamos interrumpir porque somos moitos máis que a vostede. Aquí tamén hai que saber escoitar no Parlamento. Nós liderámoslo, vostedes puderon non liderar, pero vostedes non lideraron isto nin no 2013 nin no 2016. Por qué? Porque vostedes están desconectados da realidade. Están desconectados da realidade. E hoxe, na defensa que fixeron vostedes aquí, facendo afirmacións como que este é a flota industrial. Esta é unha flota máis que xenera 1.500 postos de traballo en Galicia. 1.500 postos de traballo en Galicia. E moitos millóns de euros en Galicia. E iso é o que vai a defender o Partido Popular. Defendímolo antes, defendémolo agora, e vámoslo a defender se é necesario no futuro. E se é necesario posicionarse en contra de Madrid, vámonos posicionar. E se é necesario posicionarse en contra da Comisión Europea, vámonos posicionar. Nós só nos vamos posicionar ao lado dos afectados, ao lado de, neste caso, veciños nosos, galegos como a nos. Nada máis e moitas gracias. Señor Balseiro, entendo que non acepta a emenda, non? Non acepto a emenda porque o único que ten a emenda a maiores é criticar a atitude do goberno de Madrid, e eso xa critiquei eu, xa fun eu que a critiquei. O resto, a emenda coincide plenamente co que dice o Partido Popular e o que dice o Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Pasamos entonces á seguinte proposición non de lei, que do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista